Sí, sí, sí. Vale, pois boas tardes. Comezamos a segunda sesión e hoxe correspóndenos comenzar con Chus Pereiro. Para mí, Chus Pereiro é unha desas mestras que fixo teatro co rapazada na escola, co seu alumnado, collendo de aquí e de alá, e ao final rematou creando historias. Dúas obras que eu coñeza, A Iva Masiña Quemedo e Restaurante Parruco. Non sei se tes máis. Para min son dúas obras fundamentais porque, entre outras cousas, son as únicas obras que aparecen na colección Berlín. A colección Berlín, que é unha colección de referencia na literatura infantil e juvenil infantil galega, pois só ten dúas obras de teatro que son as dúas obras Hai de outra. Hai outra de Antonio Torrado, Teatro As Tres Pancadas. Pero non está en Berlín, me parece. Sí. Sí, está en Sí, Berlín. sí, Bueno, sí. pois estupendo. Pois xa son tres. Digo isto porque non é nada fácil nunha colección generalista conseguir que aparezan obras de teatro, igual que non é fácil que aparezan nos certames dos que falábamos onte, falaba María Tamaño, de que había moi poquinho certamen para teatro, non? E hai algún certamen, algunha convocatoria de premios de literatura infantil que é moi xeral, é dicir, que podería entrar o teatro, pero que normalmente non entra. Normalmente acaba sendo todo para a narrativa, non? Pois outra cousa que eu quería dicir, que, bueno, era eso, non? De que é unha persona, unha mestra ligada ao mundo do teatro dende a escola, igual que o é, por exemplo, Fina Casal de Rei, non? Que non a coñecemos polo teatro en absoluto, coñecémola sobre todo pola narrativa, pero que é unha muller que ten nos materiais didácticos de Xerais, ten xustamente unha obriña que é como facer teatro na escola, non? Entonces, nesa obra, aparte de explicar como facía ela, pois ten un par de obras que elaborou en base a algún outro texto. E a mí tamén fai recordar, e ademais penso que ben recordalos, pois outros mestres que tamén fixeron teatro e que acabaron publicando, como foi Olimpio Arca, por exemplo, do que falaba onte tamén María, non? Que comentaba que o ano pasado se publicaron todas as súas obras de teatro, ou como foi Pepe Agrelo, tamén outro mestre que foi creador de teatro tanto infantil como de adultos, e que a hora de lembrar tamén me gusta lembrar que tanto Agrelo en Muros como Olimpio Arca na Estrada conseguiron que se continúe facendo teatro, non? Onte comentaba eu a Núñez Singala que xustamente en Esteiro vira a súa obra de O Achado do Castro, feito por alumnos por os que foran alumnos de Agrelo. E agora, neste momento, tanto en Muros, bueno, despois da pandemia, imagino que se recuperarán, tanto en Muros como na Estrada siga habendo unhas xornadas de teatro escolar que levan os nomes destas dúas personas. E entón, xa, sin máis, deixoche a palabra. Pois moi ben. Moitas grazas. Moi ben. Bueno, boa tarde. E eu, xa que Pilar sacou a relucir o binomio mestra, escritora, mestra, eu quero dicir que diante de todo eu son mestra, porque a min non viñeron as musas bater na miña porta, veio a necesidade, verdade? Cando estás a facer teatro e precisas esa base, ese texto, entón xa veredes despois como apareceu ou en que momento nos pode nos aparecer esa necesidade de escribir o texto. Ben, eu primeiro quería comunicarvos que, bueno, que o teatro, o texto teatral, de acordo, pode ser lido individualmente, está nunha colección xeralista como Merlín, vale, de lese, de acordo, pódese ler perfectamente. Tamén pódese ler en grupo, mellor aínda. Pero eu penso que un texto teatral quere o proceso completo, non? Entón, penso que se non aproveitamos a intencionalidade da obra queda curta. Entón, dependendo da miña situación como docente, como é que empecei ou como é o normal comezar. Entón, facendo un poquinho de historia, pois ben, eu
vía teatro nos centros, pero como quen sai nun festivaliño, verdade? Hai quen canta unha canción e hai quen presenta unha obriña de teatro así, a correr, a trompicóns, cos rapaces e rapazas como loriños, va, a correr e cazapum pim paz. E a ver, de acordo, é algo, sempre mellor eso que un playback, verdade? Nun festival é mellor. Pero penso que iso é reducilo tamén, é unha representación dun texto, pero nun contexto moi reducidiño. Despois está como cando eu comecei, verdade? Eu comecei nos primeiros cursos de secundaria e comecei con moito voluntarismo, imos facer un grupo de teatro, Eu impartía aulas en varios cursos, varios niveis, entón deixas caer eso de polo amor á lingua, verdade? Deixas caer iso, imos facer un grupo de teatro en galego. E fixen o grupo de teatro en galego, claro, voluntarismo pola miña parte, voluntarismo por parte dos rapaces e rapazas que participaban, quedábamos en recreo, digamos que facíamos horas extras, eles e elas e máis eu, e, bueno, o resultado fantástico, maravilloso, pero dous problemas. Non abranguía a totalidade dos grupos das aulas, eran só os voluntarios e voluntarias, e outro problema, que non hai consellería que pague todas as horas e os estrés e todo o que eu pillei naquel momento, verdade? Pero xa é outro nivel, máis positivo. Cando me reescribiron a primaria, claro, muda todo, non? Entón eu xa era titora dun grupo de nenas e de nenos que podía variar, podía ser un primeiro, podían ser un sexto. Entón, que pasou? Aí dime conta que o obradoiro teatral tiña que estar integrado no currículum. Entón, aí penso que foi o grande descubrimento, que aí abranguía a toda a rapazada da aula, todos sin excepción, E outra cousa que digamos que non era unha peza solta por aí. Entón, comezas, claro, sempre orientando o obradoiro teatral ás clases de lingua. As clases de lingua que para min tiñan tres patas fundamentais. Unha era a biblioteca plan lector, outro era o obradoiro de escrita e outro era o obradoiro teatral. Entón, esas tres patas, para min, sustituían a todo canto libro de texto había e todo canto a fichas, exercicios, todo eso pasábamos diso, non? Claro, todo moi ben programadiño, moi ben preparado, verdade? E bueno, pois foi así como empecei a facer o teatro xa integrado no currículum. Co paso do tempo e coa práctica, decatámonos de que o teatro que ia máis alá da área de lingua. Ia máis alá da área de lingua porque sempre era un elemento motivador para o resto das áreas. Entón, sen ir máis lonxe, pois a área matemática, lembro concretamente un grupo que aquel ano emperráronse moito no cole de facer un festivaliño de Nadal. Entón, eu xa sofría, pensaba no playback, nos panxoliñas, pensaba en todo aquilo, non? Entón, dixemos, ben, o Nadal está aquí, non podemos esquecer que está aquí, non? Entón, que imos facer? Parodia. Entón, parodiamos o Nadal. E vos ler só un anaquiño daquel texto que eu escribín para que vexades todo o que saiu daquel simple anaquiño. Podía seguir, pero como o tempo é breve, pois eso. A obra titulábase Tolería de Nadal. E comezaba así. A escenificación, imaginádela, porque é moi fácil, moi doada de imaginar. Comezaba: miñas donas e meus señores, sube o prezo das coliflores, do marisco, do capón, sube o prezo do turrón. É o normal, tempo de Nadal. O Nadal, que tolería! Tolería
lotería. Entón, nese momento, xuntábanse todos, aparecían os bombos dos sorteos, verdad? Entón, comezaba 5.525.000 euros. A min, tocoume a min. Os xornalistas, a televisión, xa saíron os premiados, aquí están os agrazados. Señor, que vai facer con ese diñeiro? Embarcar nun cruceiro e correr o mundo enteiro. E vostede, señora, que vai facer con todo iso? Vou pagarlle o banco piso. Só hasta aí. Logo imaginades, verdad, logo ven a cea, Papá Noel, a Palpador, os Reis, o Ano Novo, todo, ben, pero só deste cachiño, atopei a programación e só deste cachiño. Área matemática, sube o prezo das coliflores. Se a coliflor estaba a isto e agora está isto, canto máis vale agora a coliflor? Era un primeiro, non? Ou canto menos valía antes a coliflor? Ou que é iso de 5.525? Como leo eu os miles, os centos, os vintes e os cincos, non? E despois, incluso, a ver, a historia desa de vou pagarlle o banco piso. No currículo de primeiro había un tema que era a casa vivenda. Entón, en que consistía aquela casa e aquela vivenda? Pois consistía a miña casa, pois ten tantos cuartos, ten un salón, os cuartos de baño, ten o corredor, tal, bla, sí. Pero o principal, ningún neno, ningunha nena daquel grupo sabía que era o que se agachaba naquela casa que preocupaba tanto aos pais e á familia, o prezo da casa. Entón, non sabían que a casa podías mercarlla ao banco, e non sabían que podía ser alugada, algo tan simple, eso non aparecía en ningún currículo e era a vida real que eles escoitaban falar do prezo da vivenda e hai que témonos que mudar agora porque o caseiro tal, eso non entendían. Entón, foi un descubrimento, non? Só neste cachiño fixádevos a de cousas que veñen para fora, non? Que eles teñen que aprender. Entón, así comecei, pois, os nenos eran castelanfalantes, Vigo, nos arredores de Vigo, Ceica Nicouba, 300 alumnos, 200 e pico. Entón, o que vos decía antes, ese plan lector, ese obradoiro de escrita, ese obradoiro teatral foi o centro do proceso do ensino-aprendizaxe. Entón, eso foi bo porque, xa vos digo agora, o teatro, o obradoiro de teatro é algo que luce moito. É feito con tempo, como todo ano, verdade? As escenificacións deixábamolas para o Día das Letras Galegas, que era grande festa, non? Pero, digamos que eso creou un vencello entre o equipo do profesorado, eu non era eu facendo teatro, era eu e o compañeiro, a compañeira de nivel, éramos dúas líneas, verdade? Con grupos pouco numerosos, pois podía haber 13, 14, 15, entón xuntábamos os nenos e as nenas, e dábanos, pois eso, 29, 30, de aí que as miñas obras sexan, pois con tantos personaxes e tan numerosos, verdade? Pois porque precisábamos eso. Entón, aí ese vencello que se creaba entre o equipo, porque xa non era eu e a compañeira ou compañeiro do mesmo nivel. Entraba xa, pois, música, entraba xa plástica para os decorados, entraba xa educación física para expresión corporal, entraba todo, verdade? Entón, o único que pedíamos, unha vez que iniciamos este proceso, o único que pedíamos ao principio do curso, a xefatura de estudios, que nos coordinase, que nos deixase unhas horiñas, verdade, que poidésemos nun equipo preparar cousas ou que poidésemos incluso xuntar as dúas aulas,
verdade? Porque logo xuntábamos as dúas aulas, e creábase unha historia común, que non había grupo A e grupo B, era o grupo todo, non? Despois, pois, eso, digamos que era integrado no currículo e xa pasou a ser unha actividade xa interdisciplinar total. Dos beneficios que leva un obradoiro teatral, hai moita literatura e moita información sobre iso. Eu teño aquí anotados cousas que eu observei, pero que os vedes en moitos artigos, en moitos manuais. Primeiro, o xogo activo. Lembrádevos, non sei vos, eu si lembrome de nena, había un pretérito imperfecto que era o pretérito imperfecto do xogo. Eu era, ti eras, non? Eu era nai, ti eras a filla, non? Eu era a taxista e ti era o cliente que entraba tal. Eu era condutor, eu era, non? Eu era, ti eras. Despois xa a nivel académico, eso lúdico, E a nivel académico, a comprensión e a expresión oral melloraban moitísimo. A escrita tamén. A riqueza do vocabulario. O facer do galego algo propio. Saía dun texto e entraba na cabeciña e saía pola boca. Refírome que xa a linguaxe pasaban a apropiarse desa linguaxe que aprenderan por escrito. Logo era unha ferramenta de socialización, melloraba a dinámica do grupo, valorábanse moitísimo as experiencias alleas. Eles estaban moi orgullosos do seu obradoiro de teatro, pero se estaban en segundo e ian ver a escenificación do obradoiro de cuarto ou de quinto, igual, aplaudían a rabiar, valoraban, porque sabían o que había aí todo, non? Moita mellora da autoestima persoal, sobre todo nenos e nenas retraídos. A eses nenos había que cuidalos máis. Me darlle un papel máis cortiño, un rol máis cortiño, había que darlle un rol incluso máis longo, máis protagonista, non? Medraba moitísimo a autonomía personal e a de grupo. O traballo cooperativo e logo na expresión corporal, na expresión plástica tamén, facíamos os decorados, no coñecemento, na expresión musical. Se había que cantar na obra, cantábase. E se alguén ía a clases de violín ou tal, pois saía e tocaba o violín. Aproveitábase todo o que tiñamos. Respecto ao profesorado, ese vencello tamén de equipo que existía, acababa vendo como unha explosión, unha pandemia contagiosa, verdad, que o obradoiro de teatro pasaba a utilizarse no resto dos cursos. Empeza un grupiño pequeno, despois sigue máis, ata que cando te decatas todo o centro está facendo o mesmo, non? E despois, a ver, si pode ser un problema se temos un grupo máis numeroso. Nós tiñamos grupos non moi numerosos, xa vos digo, 14, 15, non chegábamos a máis. Pero nos últimos anos que traballei nun macrocentro de 1200 alumnos, eran 3 líneas a 25 alumnos por aula, o sea, un nivel 75. Chegas ali como artellas, isto 75. Pois búscanse solucións, neste caso, pois foi bonito porque que fixemos, preparábamos, logo falaremos del, preparamos unha dramatización de Rodari, de Gianni Rodari, Os negocios do señor Gato. Entón, que fixemos? Pois moi ben, A prepara o seu obradoiro con esa obra, B prepara ese obradoiro e C prepara ese obradoiro. Que pasaba? Eran 5 actos, eran os 5 actos. Ao rematar, cada obradoiro facía o seu, o preparábamos e tal. Ao rematar cada acto, facíamos unha xuntanza, como unha asamblea teatral no salón de actos, e entón cada grupo representaba ese acto. Entón, mirábanse os uns aos outros, viran as distintas solucións que lle daban
aquela representación, e entón producíase un diálogo e un compartir e algúns incluso decatabas de que por moito que ti lle dixeras isto non o estás facendo, non estás poñendo, vían o outro, reflexábanse no que tiña o mesmo rol do outro grupo, e había un enriquecemento que xa ti non tiñas que facer nada. Estaba todo feito, mirándose os uns aos outros. Despois, para a representación, claro, non podías facer unha representación para 1.200 alumnos ni 1.200 persoas da familia. Entón, pois, que fixemos? Pois, o A representa para os As, o B representa para os Bs, o C representa para os Cs, e logo cada quen para as súas familias e achegados. Entón, pois, vedes que as solucións pódense buscar, pode ser dun xeito ou de outro xeito, pero para min a idea principal disto que vos quería transmitir é que o teatro dentro do currículo, abranguendo a todo o alumnado. Entón, tamén coas familias, tamén crea un contacto coas familias moi importante. As familias, eu aos nenos e as nenas sempre lles digo ao principio, todo isto é segredo, non o digades na casa, non? Para dicirlles que non rachen coa sorpresa. Rachase normal, non? Canto máis o dis, máis contan, non? Pero logo aparecen as familias de eu podo axudar no vestiario, eu para o maquillaxe, non? Tiven voluntarios para música, tiven compositores de música que compuxeron as bandas sonoras da obra de teatro, tiven o departamento de Química Inorgánica da Facultade de Vigo traballando de mamasiña que medo, a pócema da bruxa, a bruxa abría aquelo e saía unha cousa, saía disparada, un fume e un líquido e unhas bombas así, todo de cor laranxa de metilo, que metino na obra, e vedes que vai todo, hai quen se ofrece pois para levar a furgoneta, para levar a representación a tal sitio, a tal outro. Entón, digamos que coa familia mellórase, non implícase todo o mundo, implícase o centro, implícanse, ás veces íamos representar a asociación de veciños, ou íamos representar unha asociación cultural, ou representar a outros centros. E despois hai tamén en moitos sitios organízanse os proxectos intercentros. Participei en máis de un e unha experiencia pois moi boa, sempre se pode pedir axuda ao Concello, que subvencione, verdad, os desplazamentos, todo iso. Entón, vedes que dinamiza moitísimo e a proxección do centro, que a moita xente preocúpalle iso, non? De que, quedamos sin alumnado, pois vas facendo pública a labor do centro. Ese é o contexto. Se imos ao texto, imos agora ao texto de teatro. Ben, vou comezar de abaixo arriba, de nenos máis pequenos a nenos e nenas maiores, verdad? Entón, eu o primeiro que vos diría era que entrasedes na vosa biblioteca. Entrades na biblioteca. Entón vedes os andeis de narrativa, paredes, os andeis de poesía, menos, pero aínda ben. E os andeis de teatro é unha cousiña pequechiña de todo, verdad? Aínda que agora non nos queixemos, verdad? De que cando eu comecei, pois sabía moito menos. Entón, temos nenos dos primeiros cursos, un primeiro, un segundo, incluso un infantil 5 anos tamén. Entón, que precisamos? Precisamos aí algo moi dinámico e non demasiado longo, pero tamén que teña musicalidade. Entón, eu para os nenos e as nenas pequenos vou ao andel de poesía. En vez de ir ao andel do teatro, vou ao andel de poesía. E no andel de poesía imos atopar moitos libros, moitos títulos que, aínda que pareza que non, pódense converter en
en centro dun obradoiro dramático. Estou pensando eu, pois, da nosa grande Gloria Sánchez, grandísima. A primeira obra de Gloria Sánchez que eu preparei cun grupo de primeiro foi A Raíña de Turnedó. A Raíña de Turnedó estaba editada en Xerais, gañara o premio Merlín do ano 90, se non me lembro mal, e foi todo un éxito, todo un éxito. Como era a escenificación? Pois con títeres planos, verdade? Os nenos, é un poema acumulativo, verdade? Vai acumulando elementos e entón o primeiro que saía co seu títere plano era un fondo negro, a bambalina negra, un títere plano cun un colorincho. Eles fixeran os títeres planos, cada un fixera o seu, non? Entón, saían medio cantaban aquel texto, verdade? E colocaban ali naquel cadro grande, ian colocando, cada un chegaba e ia colocando o elemento seguinte, o elemento seguinte, o elemento seguinte da Raíña de Turnedó. Establecíase un diálogo co público, verdade? Aplaudan! E o público aplaudía. Trompetas, totorico, totorito. Entón, foi super divertida aquela obra. Bueno, a sorpresa foi que cando se reeditou en Calandraca, na definición califica o libro de poema escénico. E eu lembrome de que invitáramos a Gloria Sánchez a ir ao centro e ela decía, non entendo como se pode sacar de aquí unha representación, non? E vir a representación. E gustoume agora atopar agora que no Calandraca puña poema escénico, verdad? E ese era coller o texto e de corrido, seguido. Cada grupo pois ten a súa imaginación, verdade, a súa maneira de ver, eso é o bo, que non hai unha escenificación igual a outra. De Gloria Sánchez tamén eu recoméndovos o Fafarraios. Eu penso que foi o que ganou o premio Berlín o Fafarraios e non a Raíña de Turnedó. Foi Fafarraios. Foi Fafarraios, sí. Bueno, pois Fafarraios. Entón, en Fafarraios, pois, está o poema Fafarrún, Fafarra 2, Fafarra 3, e non hai ningunha unidade. Entón, que fixemos aquela vez co Fafarraios? Pois, collemos un poema de aquí, outro de aquí, e démoslle unha unidade. Entón, aínda me lembro, non me falla a memoria, como comezábamos? Comezábamos, os nenos puñanse un grupo no escenario e cantaba o poema, a música, eu non tiven que inventar ninguna música, eles cantaban o que les recitaban, verdad? O que les recitaban. E era fafarruchos con gaseosa para os donos e as donas, criaturas fafarraicas para a xente que te marcha como pica, raña, raña, poemiñas, poetúas, criaturas encantadas, ala pasa, e naquel ala pasa aparecía o poema número, non me lembro, pero non era seguido. Entón, polo patio do Butacas, por detrás dos espectadores, aparecía pois un cortexo fúnebre, un neno vestido de cura, verdade? Un cadaleito negro de cartón grande levado por 4 nenos e nenas e detrás o cortexo chorando, non? Entón o cura decía din dan, din don, e todos decían morreu a televisión, vai de loito a miña nai, como choraba meu pai, non? Entón van andando, suben a escena, entre o público, suben a escena, poñen o cadaleito de pé, verdade? Póñense diante do cadaleito, colócanlle ali unha maceta con unhas rosas, non? E despois, pola banda esquerda, aparece unha nena, unha señora, sí, con un manollo de grelos, verdad? Señor cura, bote unha misa por esta verdura que morreu en pecado por namorar dun conxelado. E o cura bota a bendición, todo isto desordenado, vedes como hai que darlle unha unidade. Entón, mentras isto sucedía, a xente non o vía, pero dentro do cadaleito entraba o vampiro, para outra,
Entón, desaparecían todos, e ven unha señora cunha regadeira a regar a rosa que había diante do cadaleito. E dicía o poema: quere a rosa que a reguen con gaseosa para ter o seu recendo máis contento. Rega, vaise, e logo xa comeza: son as 12, o moucho canta, o vampiro abre a tapa do cadaleito infernal, e aí o diálogo entre o vampiro, a princesa, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, que fixemos aí? Coller desordenadamente uns poemas para darlle unha continuidade. O resultado, maravilloso. Surrealista, sí, pero, a ver, a poesía de Gloria Sánchez básase nun absurdo divertidísimo, maravilloso. Si queremos un teatro de absurdo, a poesía do absurdo de Gloria Sánchez non ten comparación, verdade? Fixen o mesmo máis recentemente co libro de poemas de Fran Alonso, Meu gato é un poeta. Esta sí que está colgada en YouTube sin ningún problema. Se queredes visionala, buscades o Meu gato é un poeta, o canle Tritongo 1, que era o canle da biblioteca, e aí veredes unha representación que gravaron cando foi a representación para os compañeiros. Veredes moito barullo, pero era así, con alegría e con barullo, como se facían as representacións, como se teñen que facer as representacións dos nenos e das nenas. De aí, desa necesidade de un texto cantarín, foi como apareceu o meu restaurante Farruco. O meu restaurante Farruco xurdiu cando unha nena veu onde a min ao principio de curso e díxome: e faremos teatro, non? Digo, sí. E di, pero teatro? E di, que queres dicir con teatro? Segundo estou falando. Pois eso que saímos e ti falas, eu falo, ti falas, eu falo. O sea, a nena non sabía explicar, pero estábame dicindo que non quería poesía, que quería xa unha obra de teatro, un texto teatral, como era debido, verdade? Entón, dixen, ben, pois terei que facer un texto teatral, pero en verso, porque seguimos precisando esa musicalidade, porque en realidade todos sabían todo texto, todos coñecían todo texto. Podemos facer un reparto de papéis, pero todos e todas coñecen todo, a totalidade do texto. Se alguén se pon enfermo, non pasa nada, sempre hai reposto. Non hai ningún problema. Entón, restaurante Farruco vedes que está rimado nun acto, unha unidade de acción, unha unidade de tempo, simple, pero así apareceu, para nenos de segundo. A ver, teñome enterado que incluso se representou en algún instituto, pero que pasaron divino, pero non sei, eu fixena para segundo. Pasamos entón, xa vedes que xa temos un texto de teatro, verdad? Un texto de teatro con moitos personaxes. O restaurante Farruco non sei se ten 14, 15, 13, non me lembro. As que tiña aquel grupo. Se imos un texto de teatro, ben, o traballo está feito, verdade? Imos a andel de teatro e atopamos textos de teatro maravillosos, E afortunadamente na nosa literatura temos, dígovos que temos textos admiráveis. Que pode pasar? Que non se adapten os textos que nos gustan, que non se nos adapten á idade do noso alumnado. Ou que sexa un texto maravilloso adaptado á idade do noso alumnado, pero non temos personaxes abondo para todo o grupo. Hai quen quería, pois sempre hai quen di, e si lle engadimos personaxes? Coidado, estas obras de moitas personaxes son obras corais, pero digamos que son elos ben entrelazados e non podemos rachar esa unidade temática ou ese protagonismo-antagonismo que se establece entre os roles. Entón, hai que ter moito cuidado se engadimos personaxes e que din e para que están,
ou ás veces incluso podemos adulterar as intencións do autor ou da autora, non? Entón, eu aí vexo un chisquiño problemático, verdade? Pero, bueno, é unha solución como outra calquera. Tamén nos queda o recurso das traduccións. Podemos atopar textos noutro idioma e traducimos, incluso en rapaces xa maiorciños, pois é un traballo maravilloso de traducir por partes, verdade? Bueno, o que sí que temos que buscar, xa vos digo, texto adaptado á idade, texto adaptado aos personaxes, o número de personaxes, o número de roles que temos, e despois ter cuidado coa extensión, que haxa moitos personaxes non vai facer que a obra dure 4 horas, verdade? Despois, o tema pode ser un tema que vaya con fantasía, que vaya con tenrura, con humor, con retranca, todo eso é o que é un plus, verdade? Que o tema sexa tratado dun xeito atractivo para eles, verdade? Entón, a ver, se non atopamos texto teatral, pásanos moitas veces. Voltamos á biblioteca, andel de narrativa. Que imos facer? Imos a narrativa. Entón, imos converter un texto narrativo nun texto teatral, nun texto dramático. Aí, claro, o peso, se son nenos que aínda non son quen de facelo, o peso cae en riba de nós, pero tamén é unha actividade divertidísima. Se son nenos xa máis nenos e nenas máis maiorciños, pois xa podemos dividir e practicar iso, verdade? Nos obradoiros de escrita que traballamos, pois un neno xa a finais de segundo xa distingue entre un estilo directo e un estilo indirecto, xa pode facelo, en terceiro e en cuarto tamén, pero atopamos, hai que ter moito cuidado co espacio e co tempo. Como facemos a estrutura interna do texto teatral tendo en conta as alteracións espaciotemporais. Aí hai que ter moito cuidado. Entón, converter un texto narrativo nun texto teatral, pois eu penso que dá para un obradoiro especial, verdade, de varios días e de práctica, pero bueno, é unha actividade, dígovos, que é maravillosa. Entón, a división de actos, o tratamento do espacio e do tempo que falaba antes, a creación das acotacións, os recursos para evitar ese narrador. Como evitamos esos narradores? Que recursos temos? Eu sempre lle decía aos nenos, por exemplo, en Mamasiña que medo, o recurso para evitar un narrador son os cegos. Cantan a historia do xigante, sin ter un narrador ou unha narradora detrás facendo iso, verdade? Propostas, podemos facer esta conversión pois con contos clásicos, teño reconvertido, pois non sei, Andersen, contos populares, os negocios do señor Gato, que vos falaba eu antes, outro exemplo, moitísimos, moitísimos. E logo xa, se queremos entrar en composición xa con nenas e nenos de quinto, sexto, xa incluso na ESO con máis razón, pois eu penso que hai un recurso, hai un libro que está recén reeditado, que deume unha alegría tremenda que se reeditase, que é o Dicionario dos Seres Míticos, de Xerais, que é de Cubas, Reigosa e Miranda. Ese libro é toda unha caixa de recursos para sacar narracións, textos dramáticos, de todo, de todo. Ben, pois poñamos que temos xa o texto, pois mansa obra, verdad? A botar a andar. Papel do profesorado, animación e dirección tamén, e dirección. Temos que organizar, planificar actividades, planificar tempos,
Entón, no caso das aulas, eu nunca fago xogos previos aos obradoiros. Por que? Porque xa nos coñecemos, xa non hai esa inhibición, xa xogamos todos xuntos en cantidade de momentos. Entón, os xogos dramáticos previos xa quedan aforrados. Entón, cando chega o momento, normalmente, pois, sempre o facía a primeiros de decembro, antes das vacacións do Nadal, chegaba a lectura do texto. Eles ese día agárdano cunha expectación tremenda, verdade? Entón, xuntanza, lectura do texto. O texto que está xa repártese, faise unha lectura lúdica, primeiro, faise unha lectura comprensiva tamén, a lectura lúdica xa aí vamos cambiando personaxes para que proben todes e todos, modulamos as voces, facemos moito parvo, verdade? Sobre todo, nós temos que lelo con moita gracia, como se estivésemos xa representando. Despois desa lectura, eu pídolles sempre, doulles uns papeliños, aínda que sexan pequenos, tanto me ten. Sempre digo, pon aí, en cada papel, pon o nome da nena ou do neno e quen che gustaría ser de todo o que limos, verdade? Ti quen quererías ser? Entón, aí, por orden de preferencia, vai pondo. A ver, moitas veces eu, cando escribo, preparo un texto, xa penso nas nenas e nos nenos que teño e como coincide co que eles manifestan. O sea, como coincide a súa opinión coa miña. En moitísimos casos, noutros non, porque temos que contar con esa nena, ese neno que se infravalora, que está máis cohibido. Entón, ti aí pensas precisamente nun papel para ese neno, esa nena que ten que botar ese espírito todo para fora, non? Entón, sempre lles digo, cuidado, esta selección que vos facedes, tedes que darnos confianza ás profes, verdade? Que sexamos nós as que decidamos, non? E sempre, sí, non hai problema, sempre o que nos dicíamos era a palabra feita, verdade? Entón, facemos un sudoku tremendo, verdade? Con todos os papeliños, as alternativas. Entón, chega o día antes de Nadal en que lle facemos os resultados do casting. Para que? Para que eles nas vacacións vayan facendo esa lectura. Nunca lles decimos que memoricen, verdade? Lédelo unha vez e outra vez e outra vez. Ben. Entón, tamén se reparten as responsabilidades. Temos que facer un caderno de necesidades de vestiario, un caderno de necesidades de maquillaxe, un caderno de atrezo, un caderno de escenografía, un caderno de luces, un caderno de música e efectos de son, quen move os telóns, quen vai cambiar o decorado, Nunca poñemos apuntador ou apuntadora. Nunca. Como facemos? Pois non sei como facemos, pero eu penso que é un atraso, porque están pendentes, a mirada desvíase para o apuntador, e eu sempre lles digo que si nos entra un fallo de memoria, que non pasa nada, non pasa absolutamente nada, pois que xa eso axiña ven a solución, non? Entón, eso non vai pasar, non? Eso non vai pasar. Entón, todas esas responsabilidades, eso faise público, verdad? Entón, os nenos e as nenas van preguntando que lle toca a responsabilidade do atrezo, pois a ver como conseguimos unhas gafas de sol, como precisamos un bastón ou como conseguimos, vaise facendo, entón van traendo, vaise numerando, vanse facendo uns caixóns xa con todo. Ben, e logo chega o momento xa dos ensaios. Temos que ter as sesións moi ben organizadiñas, non moi longas,
poden ser en grande grupo, en pequeno grupo, hai que traballar moitísimo a vocalización, a desinhibición, a proxección da voz, a expresión corporal, as miradas, o movimento na escena, e todo isto hai que facelo sen caer na repetición, no fastío, o sea, ten que ser algo, témolo que pasar ben, verdade? Entón aí as mestras sempre temos que facer o parvo moito, verdade? Moito, moito, sen ningún tipo de problemas, completamente desinhibidos. Cando xa temos a cousa xa botada a andar, faremos un ensaio xeral, pois unha semana, 10 días antes da data da posta en escena. No ensaio xeral está ben invitar a un pequeno grupiño, verdade? Pode ser un pequeno grupiño de nenos de outro curso, sempre convén que teñan espectadores. É o completo, verdad? Sempre, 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 en todos os anos que levo traballado con isto, ensaio xeral é un caos, é horroroso. Dis, non fago isto, vai sair horrible, sempre, sempre. E non, porque implica, porque están nerviosos, porque xa se ven vestidos, porque xa é como un aperitivo do que ven despois, non? Entón, hai que contar con iso, que vai sair mal, sí, pero logo sae ben, O día da escena, toda a engranaxe preparada, verdade? Gústame sempre quedar tranquilamente co grupo, gústanos sempre falar antes, verdad? Unha vez que estamos todos preparadiños, vestidos, todo no seu sitio, asegurándonos de que todo vai ben, falamos de como nos sentimos, falamos dese medo escénico que sinten algúns e algunhas, ese medo escénico, eso chámase medo escénico, pero eso é o que vos decía antes, eso pasa. Mensaxes de ánimo e logo telón ábrese e abracadabra. Eu nese momento, a min egoístamente gústame ir correndo para o patio de butacas, agacharme ali no medio do público, e que a cousa vaya. Sí, ese día eu vou disfrutar. E digo vos que a felicidade que se sinte ese día tampouco hai consellería que apague, como de antes, o sea, é completa. Ben, antes os temos aleccionados de que ao rematar a escenificación, todo moi bonito, os aplausos, pero hai que recoller todo. Ninguén recolle nunca. Despois dese momento de felicidade, pois temos que ir ali, verdade? E andar recollendo coas caixas, etcétera, etcétera. O sea que despois o caos, pero claro, o subidón que teñen é tan grande, verdade? Que despois, quen organiza iso? Pois, bueno, pois nós. Despois, calendario de actuacións, esa é a realidade. Calendario de actuacións, xa vos digo, no centro sempre é bo facer unha para as compañeiras e compañeiros, outra para as familias en xeral, verdade? O barrio, que ali na Canicouba en Vigo viña xente do barrio, cando se anunciaban, incluso puñamos cartéis nos bares, nas tendas, e a xente ía, verdade? Xa vos digo, según o ano, pois sempre te chaman de algures. A veces é unha asociación de veciños, veciña, ou unha asociación cultural, ou outros centros tamén, institutos, outros centros de ensino, intercambios con outros centros de programas de intercambio, pero non convén abusar da situación, o sea, xa somos un grupo, sí. Entón, pois, decirvos que eles, acabado o momento, o xogo rematou e a outra historia, verdad? E colorín colorado, acabouse. E moita xente di, pois é unha pena que con todo o traballo que pasachedes non representedes máis. Non, é un xogo. O xogo rematou, non? E bueno, e con estas, o xogo meu tamén rematou hoxe, non sei se vos serei útil ou se serviu de algo ou non, pero a miña intención é animar, verdade? Animar. Nada máis. Así.
A vos. Estás preocupada de si... Sí, pero eu non controlo os tempos moitos. Non controlo os tempos. Descansamos 5 minutos Descansamos. Igual non queremos. Hola, Temos 5 minutos para... Si non está equivocado o programa que me teño. Moi ben. hola, eu tiña unha pregunta. A ver que temos, mira, ahora hai unha pregunta que preguntei eu aí. Lanza, pregunta. Mira, teño unha pregunta porque non me quedou moi claro. Bueno, en primer lugar, moitas gracias porque, a ver, a min fascina o teatro, eu fago teatro e todas estas cousas e véñeme moi ben porque teño moito interese en facelo cos nenos na escola, non? Mira unha cousiña, non me quedou claro cal é o título do que dixeches que era estaba moi ben para quinto e sexto. O dicionario dos seres Dos vivos. seres míticos. Dicionario Dos de seres míticos, non dos seres vivos, dos seres míticos. míticos. O de Reigosa. Sí, Reigosa, Miranda e Cuba, sí. Editorial Xerais. Está recén reeditado. Antes había Vale. problemas para atopalo, agora non. Vale, e mira outra cousiña, e os teus eran Mamasiña Quemedo, E o meu restaurante restaurante Farruco. e Farruco e Teatro das Tres Pancadas. Non, o Teatro das Tres Pancadas é de Antonio Torrado, é un autor portugués moi bo. Vale, os teus son Mamasiña Quemedo e o meu Mamasiña restaurante Quemedo, Farruco. restaurante Farruco, a verdade, teño un caixote cheo de obras que non levei a editorial, nunca me presento a un concurso literario, ni siquiera de teatro, por que? Porque cando remata todo isto, a obra xa é coñecida, entón, de acordo, é inédita, sí, pero xa é, entón, nunca fixen iso. Agora que estou recén xubilada, pois se cadra, póñome, agora de vella gaiteira. Bueno, pois eu creo que sería un éxito. Claro, Linda narrativa. claro, sí, pero bueno, tamén é moi bo crear, a xente venlle moi ben crear os seus propios textos, está moi ben. Non, esa non, esa é moi divertida. Sí. Moi boa. Bueno, pois moi ben, empezamos, non?